O Concello de Sanxenxo foi o punto de encontro no que o vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, se atopou co alcalde da vila, Telmo Martín, para asinar un convenio de colaboración en materia de eficiencia enerxética. O rexedor mostrouse satisfeito con este acordo. E me refiro a que un concello turístico como Sanxenxo, donde moitos galegos veñen a pasar aquí moitos fin de semana, moitos días do ano, pois eu creo que requiere dun esforzo. Ele estaba dicindo, un pouco en broma, dicindo, oye, isto ten que haber máis cousas porque a rexión requiere así, non? Este convenio suporá unha chega de 50.000 euros para actuar en diferentes zonas do municipio. Actuacións en Silgar, no Parque de Vilalonga, na Praza de Abastos de Portonovo e no Paseo de Baltar, onde se instalarán 24 luminarias novas. A praia de Baltar, unha praia tan importante, a praia de Portonovo, como dicen os de Portonovo, pois dotala de luminarias que leva moitísimos anos nun mal estado, e eso requiere esta actuación. Rueda abogou por continuar impulsando a colaboración e a comunicación entre o Goberno autonómico e os concellos galegos e mostrouse agradecido pola rapidez coa que o Concello presentou a documentación necesaria para esta achega. Eu falei co alcalde para decir que había esta posibilidade de asignar este convenio, o que lle dixen é que tiña que ser unha tramitación rápida para poder asinar o convenio, como se fixemos, e, sobre todo, poder executar a inversión. Por tanto, eu teño que felicitar ao Concello de Sanxenxo, o equipo de goberno municipal, porque ás veces noutros sitios pois non é esa axilidade, se perden oportunidades. Aquí houve esa axilidade e, polo tanto, se pode facer obras sin ningún problema. A partir de agora, pois, escoitaremos, estou seguro, só hoxe mesmo teremos unha reunión de traballo a acabar isto, onde falaremos, agora que se van facer ademais os orzamentos da Xunta, pois das necesidades que hai aquí. Hainas en todos os concellos, pero non hai dúbida que as cousas ben planteadas, ben documentadas e ben explicadas sempre é un paso adiante para poder atenderlas. Por lo tanto, tamén ese é o segundo motivo. Para rematar e despois de asinar dito convenio, ambos políticos desprazáronse ata o Paseo de Baltar en Portonovo para ver in situ o terreo no que se van a cometer algunhas actuacións nas que colaborará o ente autonómico.